O Groin Santa Baia regresa cun novo terceiro posto na Liga 3x3 nacional. Os boirenses son cuartos na xeral logo da vitoria do Argos Bats en Valencia. Esta fin de semana o 3x3 regresou para vivir unha nova xornada da Liga regular e a última. Nesta ocasión, a emoción desta disciplina viviuse en Valencia, onde o Groin Santa Baia volveu a amosar unha gran versión para rematar no terceiro lugar. Os boirenses debutaron o sábado e firmaron unha fase de grupos boa para pechar a súa clasificación para disputar os cuartos de final. Pasaron tamén de ronda nun gran encontro e citáronse co Argos Bats en semifinais, duro rival que non deu opcións ao Groin Santa Baia de loitar por estar na final, xa que caeu por un contundente 18-5, e logo o seu rival bateu o Valencia Basket para proclamarse campeón desta sede. Sen embargo, os do Barbanza aínda tiñan moito que dicir, xa que no encontro polo terceiro e cuarto lugar impuxéronse para sumar un novo bronce. Os verdibrancos remataron a liga regular no cuarto posto da xeral e só pensan xa no torneo final, que se desenvolverá en Gijón o vindeiro 24 de maio. O Groin Santa Baia encara con positivismo o final dunha campaña para o recordo, na que se proclamaron campións da Copa do Rei e na que aínda lles queda moito por dicir.